O son da auga, a pedra e unha vexetación de contrastes. Con este espectáculo sonoro e visual, recíbenos o Caneiro do Piago, en Outeiro de Rei. Un salto de gran beleza natural, onde as tranquilas augas do Miño caen con forza para unirse co río Ladra e formar esta pequena fervenza artificial de pedra. Construída xunto á antiga central hidroeléctrica do Piago e destinada antigamente á pesca, especialmente a da lamprea. Decenas de rochas xuntas e de forma redondeada permiten pasear con relativa facilidade por enriba delas e obter unha perspectiva distinta desta fermosa fervenza. O recuncho non pasou nin sequera desapercibido polo cineasta Gutiérrez Aragón, que o elixiu para rodar hai máis dunha década a súa película O Rei do Río, protagonizada por actores como Alfredo Landa ou Carmen Maura. O Piago é un dos lugares de ocio en verán de moitos lucenses. Axuda a súa cercanía a escasos kilómetros da capital das murallas. O Miño préstase para o chapuzón, pero tamén para dar paseos en canoa ou, se cabe, tirar a caña e, se hai sorte, sacar algunha troita.